Iniciaremos unha serie de contactos, pero como membros do Partido Socialista, para incorporar a representantes da universidade. Temos un interés amplísimo en que a propias mozos e mozas universitarios formen parte do noso proxecto. Visitaremos empresarios, colectivos sindicales, colectivos veciñales, colectivos culturales, e a todos eles, fora de campaña, con tranquilidade, con calma, lle vamos a tratar de implicalos en un proxecto que nace con vocación mayoritaria para esta provincia. Manuel Vázquez recalcó que el buen momento que vive el PSOE en la provincia tiene que ser aprovechado para que más personas se impliquen en el proyecto socialista. En su opinión, los ciudadanos quieren otro modelo político distinto al que hubo estos años. Hoxe empeza unha apertura do Partido Socialista en Ourense á sociedade, pero con carácter e con vocación real de incorporación. Nos conocemos todos e conocemos os elementos máis dinámicos da nosa sociedade, os liderazgos veciñales, os liderazgos culturales, os liderazgos deportivos, e queremos que, unha vez que se presenta unha nova oportunidade política, creo que queda hueco para todos. Frente a un modelo unipersonal e monolítico, que era un modelo que tradicionalmente viviu esta provincia, desde a época de Martín Esperanza, me atrevo a decir, sempre con un modelo unipersonal, se abre un modelo de alternativa colegiada, un modelo de alternativa na que é a propia sociedade quen vai coller as riendas desta provincia, e que o Partido Socialista ten a vocación de ser o vehículo que quere canalizar todas estas actuacións. Por último, tuvo palabras para el Partido Popular y su intención de iniciar una renovación. O Partido Popular ten un lío interno tremendo no que se están dando navallazos permanentemente e queren esconderse detrás dunha apertura social que non é real. Si realmente queren producir un cambio, eles saben perfectamente o que teñen que facer, e lle dixo a sociedade o 9 de marzo. Parece que foi un tema menor perder 20.000 votos. Tema menor, no, é un tema no que lle están dicindo claramente que se ten que ir para casa. Pero nin Alberto Núñez pode vivir sin Baltar, nin Baltar pode vivir sin o poder.